O BNG valorou moi positivamente o cambio de postura do Partido Popular que facilitou a adopción dun acordo unánime para finalizar a concesión da mina de Sanfins e obrigar a empresa á restauración medioambiental, devolvendo as instalacións mineiras e a súa contorna ao seu estado orixinal. Aínda que queda moito por facer, os nacionalistas entenden que este é o primeiro paso dun longo camiño para poñer fin aos riscos ambientais que supoñía a mina. A empresa deberá asumir a reparación das presas colmatadas de residuos mineiros, así como o baleirado das galerías inundadas. O BNG da comarca de Ría de Muros e Noia quere facer unha valoración moi positiva do acordo acadado no Parlamento, a iniciativa do BNG para a restauración de toda a contorna das minas de Sanfins. Non é unha demanda que levamos décadas facendo, seguimos preocupadísimos por a situación actual da ría ante estes perigos que ten, e tal como afecta o sector productivo, non? E as minas de Sanfín e as balsas cheas de augas contaminantes é unha das maiores preocupacións, porque, como sabedes, poden romper en calquera momento. De feito, agora mesmo se están tendo grietas e vertendo metais pesados á ría. Os nacionalistas consideran que o acordo foi posible grazas en gran medida á mobilización social e a implicación das confrarías da ría, que mesmo iniciaron un procedemento xudicial para evitar que as augas contaminadas acabasen por afectar os bancos marisqueiros, dos que dependen miles de familias da comarca. Temos que recoñecer, antes de nada, e queremos agradecer o traballo de moitísima xente, de moitísimos colectivos sociais, a comezar polas confrarías desta ría, precisamente para que se puidese ter chegado a este punto. Son anos de loita nos que o BNG acompañou e presentou, como digo, múltiples iniciativas no Parlamento que por fin deron o seu froito. Malia que se trata dunha boa nova, dende o BNG advirten que permanecerán vixilantes para que a empresa, ou no seu caso a administración, cumpran co acordo parlamentario. A administración ten que botar man do aval que ten depositado a empresa para levar a cabo esas actuacións. E que se o aval non fose suficiente, evidentemente, por calquera vía que estea ao alcance da administración, incluída, evidentemente, a xudicial, hai que buscar o método e buscar a vía para que eso se leve a cabo.